Actividad de acordeón. É unha actividade que nos permite agrupar contidos de texto de forma colapsada e deste xeito evitar o scroll vertical co alumnado. A forma de facela, pois, é seleccionando a actividade de acordeón, ponéndolle o título que aparece na páxina principal da aula virtual. E logo ten unha serie de paneis, que son os que se colapsan, onde temos que ir engadindo únicamente título e o texto que o compone. Neste caso, imos seleccionar un texto que xa teño preparado nun procesador, pero únicamente engadilo. Neste editor non podemos subir imaxes nin contido interactivo, únicamente texto. Eso sí, pode estar enriquecido pois cun diferente tamaño de letra, cor do texto, subliñados e un simple hipervínculo. Cando teñamos rematado o primeiro panel, engadimos un segundo panel. E vou repetir o proceso de ter un texto preparado. Ben, poderíamos engadir tantos paneles como estemos oportunos. E para rematar, únicamente proceder a salvar e imos ver en guardar e presentar pues, como quedaría esta actividade. Este xeito permite descolapsar o contido e colapsalo para ahorrar ese scroll vertical en caso de que teñamos moito texto que poñer, unha forma de agrupalo.